poñendo aceras e logo se van a desfacer. Desfacer? Non é necesario desfacer ninguna acera para facer ese aparcamento soterrado. Supoño que sí. E o mismo que... En todo caso, entenderás que outro tema distinto. O que se fixe nunha legislatura que é ser que remata, e outra cousa é as propostas dos partidos para a vindeira legislatura se os ciudadanos dan responsabilidade do goberno. Non podemos mezclar as dúas cousas, porque unhas obedecen a propostas de fai 4 anos e outras obedecen a propostas de futuro. En todo caso, son ben distintas. E como falabas de aparcamentos, quero dicirche que fai 4 anos no estacionamento do Parque dos Condes, que estaba de terra, aparcaban 4 ou 14, me dá igual. Hoxe, que son máis de 400 plazas, está cheo, porque urbanizamos aquele espacio, ordenouse ese espacio e utilizan os ciudadanos. É o maior espacio de estacionamento libre que hai en ninguna cidade de Galicia, que non se cobra, e ademais se ordenou tamén o tráfico en outras zonas da cidade, non só ali. Pero o non está racionalizado os aparcamentos en outras zonas, hai certos sectores do comercio que hai que facilitar o acceso a eso, que quedaron moi mal, non? Debido, claro, á actuación propia de que se pensou facer unha cousa e agora é outra. Por exemplo, penso que na vosa mente estaba a facer unha dirección única por calle Roberto Bamonde, cousa que despois non vos atrevistes, ou non sei. Eu penso que aí temos esa zona un pouco, non sei, a xente que vive do comercio en esa zona, penso que non está ben tratada, sobre todo o pequeno comercio. Non é xusto, porque, vamos a ver, se nos contamos os aparcamentos que había en Monforte fai 4 anos e contamos os aparcamentos que hai ao día de hoxe, hai máis aparcamentos, e creo que a cidade está dunha maneira máis habitable. En que extremos de Monforte? Hai máis aparcamentos? No centro de Monforte. No centro, Roberto Bamonde non os vexo, No centro non, porque... É máis. Un día poñémonos a contalos. A semana que ven se vai abrir un aparcamento de 50 vehículos, o sea que... A ver se o vemos, que pena que non se abrirá antes, é unha pena. Que se espere xusto a época electoral para que se abrira. E che vou a decir, Severino, o que me sorprende aquí é que me digades que hai moitos aparcadoiros, e este señor tivera unha reunión na rúa Roberto Bamonde, que a mí me consta, na que propoñías unha dirección única, e pouco máis te botan do sitio, para facer uns aparcadoiros en batería. Eu non é certo, na rúa Roberto Bamonde. Mala información. Mala información primeiro porque estamos falando, confundindo o pasado co futuro. E en todo caso... Non, ti estiveches no pasado. Perdón un segundo. O sea, que non podes dicir, fago así e logo o deixo de facer porque non me gustou o que fixe. Non, estive escoitando e deixame falar a mí. Entón, fixeche unha afirmación e che vou a contestar. E a proposta desa que eu fixe, a futuro, é sempre condicionada a outra obra de desenvolvemento urbano. Sempre condicionada a outra obra. Non vai sola, vai acompañada con outras medidas. E hai que verlo todo. Non se pode ver só unha parte. Pero entonces hai necesidade de cambiar os aparcadoiros. E iso que dices, que te botaron dali a patadas, oiga, ali só houve unha señora... É unha metáfora. Unha señora... Pero a metáforas hai que dicirlo porque os que están escoitando a mellor non entenden ben. Só houve unha señora que dixo, estaba o bar cheo, un local cheo, só houve unha señora que dixo que non. Pois me parece moi ben, está no seu dereito, como se houbera 3 ou 4. Pero eso, decir que alguén vota algo que algún site a patadas... É unha metáfora. Pois aclara eso da metáfora porque... Ca situación que ti propoñías. Porque claro, a mellor a xente non entende ben, claro. Históricamente, isto do pasado e do futuro, en 2 anos me parece que non é pasado nin futuro, é hoxe mismo. É dicir, que vos fagades unha rotonda ou que fagades unha rotonda, non sei que na fixo, pero... Bueno, pareceme que non. Que fixo un e outro non, porque agora se plantexa, resulta que se plantexa desfacer eso, é dicir, eso é hoxe, é dicir, eso fixástelo hoxe, vátelo a acabar co hoxe tamén, é dicir, termínase. Bueno, é unha proposta, isto é unha proposta. Me gustaría que o Partido Popular me explicara como pode estar en contra destas actuacións cando o Partido Popular foi quen empezou a peatonalizar o Cardenal, quen empezou a peatonalizar outras zonas. Que pasa? Que o Partido Popular cando está gobernando ten unha política e cando está na oposición ten outra. Porque non vas a peatonalizar todo Monforte que a xente non poida ir aos comercios. De momento, este equipo de goberno, desde que eu son alcalde, non se peatonalizou ninguna rúa. Avenida de Galicia. Avenida de Galicia. Mentira. Que non se peatonalizou? Non se peatonalizou a Avenida de Galicia. Home, está cerrado o tráfico. Ese tramo. O tramo do tráfico, entonces non digas que non hai ninguna. Pero é que eu estou a favor de que o comercio
teña fácil acceso para os peatóns. Evidentemente, eso ten que estar complementado con aparcamentos. Evidentemente, e eu xa o comentei, eu quero que esta legislatura sea a legislatura dos aparcamentos. E, por iso, estamos propoñendo iniciativas e ideas. Pero, desde logo, eu creo que non pode ser que, cando un está gobernando, defenda a peatonalización e depois cando un grupo de goberno peatonaliza a casa polo tellado, Severino. Pero peatonalizar entonces, pero bien, pero non se pode estar en contra deso, porque se fixo, tú non podes vir aquí a decirnos, cada un vai a decir máis ou menos o que quere. Sí, pero déxeme falar a min tamén. Tú non podes vir aquí a decirnos, creo eu, podes decir o que queiras, pero creo que non podes vir honestamente aquí a falar de unha rotonda, que non sei que, non sei cuánto. Aquí estamos falando de ordenar un espacio, non unha rotonda solo, ordenar un espacio. En todo caso, o que a mí me gustaría é que tú tamén expoñas que proposta tes ti, se a queres así, se a queres facer de outra maneira, como a queres facer, de que color, porque claro, criticar só o que falas demais, aquí estamos diante dunhas eleccións e os ciudadanos hai que propoñer as cousas, ou senón dicir, oi, non lle propoño nada, volvoche explicar hai que facer propostas. Volvoche explicar que 2 anos non é tempo. É moi pouca, de logo, é unha visión moi corta no tempo, é dicir, facer un esforzo económico do Concello para facer o que se fixo, para en 2 anos desfacelo outra vez. Eso que se cuadra, gústame unha ou outra, pero que non fagades a golpe de improvisación os proxectos como os facedes habitualmente, é que eu o teño dito moitas veces. É que é a cuestión. É que me parece que foi un afán, me parece que había que reposar un pouco e ver as necesidades do Concello ali, nesas zonas. Me parece que vos precipitastes sempre en ese momento. É dicir, tuvestes a virtude, incluso decides de humanizar, moi ben, humanizar o que estamos quitando a xente das calles, porque non vai, moito comercio vai ter que desaparecer, e vai un momentillo, déxame falar agora, pero déxame falar, tes un exemplo en Pontevedra, pero hai algún que se está pensando xa desubicarse da zona, porque claro, favoreces as grandes superficies. Nós temos que favorecer o pequeno, o autónomo, o pequeno que está ali, que nos está ao pé da casa, e iso é o que temos que axudar. Non nos estamos axudando para nada. Tuvestes a virtude de estreitar as calles e ao mesmo tempo estreitar as aceras, que é unha cousa extraña. É dicir, e iso é certo, pois fixéstelo por unha razón. Eu vou exactamente cas mesmas estreiteces por os chaus arriba que antes, porque entre unhas cousas, entre uns obstáculos e outros, non podo pasar como igual que antes ou peor. Eu estou de acordo. Bueno, a proposta do Partido Popular era outra, e cando estemos no goberno vámola facer, e témola, además, témola nos programas. Non sodes capaces de copiala. Hai que dicila, témola, e vámola facer. É normal que critiques a acción do goberno, ese é lógico. Sí, vámola facer. Tamén é lógico que tú fagas as túas propostas para que os ciudadanos podan... Primeiro, vouche dicir unha xa, que queres que xa diga, unha, tal rotonda non fai falta, hai unha rotonda natural que xa así, temos a rotonda natural da Mazá, que é unha rotonda natural que temos feita, que funcionou sempre, que é incluso a utilización onde están agora os taxis, utilizala como recurso, é unha rotonda natural.